A Deputación de Pontevedra e o Concello de Sanxenxo mellorarán a seguridade viaria na vila de Portonovo. Ambas administracións, a través do plan de Poresme, desenvolverán un proxecto para reformar o entorno do colexio, do Mercado de Abastos e do Parque dos Piñeiro. Además de ampliar las vías, lo que hicimos es utilizar las famosas orejas para asegurar la seguridad del peatón, los pasos a nivel, la reducción de la velocidad de las propias vías. Y lo que hemos hecho es ampliar siempre aceras en detrimento de las vías rodadas, ¿vale? Con ese detrimento, además del ancho de las vías rodadas, lo que conseguimos es reducir la velocidad también, solo con ese hecho. Luego, además de eso, simplemente lo que hemos hecho es mejorar también el parque urbano. Aquí hay un parque que prácticamente no se usa, es un parque que no está comunicado con el resto del entorno, ni con el mercado, ni con el colegio. Con esta intervención tamén se mellorarán as instalacións, o mobiliario urbano e os sistemas de abastecemento e saneamento desta zona. A presidenta da Deputación sinala que con este proxecto a cidadanía recupera o espazo roubado polos vehículos. Onde o rei de todo era o vehículo. Era o vehículo que nos levou todo o espacio público que era noso, da xente. E agora temos que cambiar. E a COVID nos amosou canto precisamos do espacio público para as persoas. O proxecto está orzado en máis de 800.000 euros. Segundo o alcalde de Sanxenxo, esta obra mellorará a vida dos veciños de Portonovo, pero tamén de toda a comarca, xa que a zona é moi visitada. Vai haber uns cambios de dirección, de sentido, porque nesta rúa que nos encontramos, que é a Rúa Areal, aquí vaise, pois, a actuar, vai quedar moi bonito todo, pero esta marquesina onde estamos está sin utilizar, presidenta. Está aquí, leva aquí moitos anos colocada, e o que queremos é facer o centro de transporte de Portonovo que sea así, que os autobuses vayan dirección a Grove ou dirección a Pontevedra, as persoas que vayan a utilizarlo poidan collelo aquí, que estén resguardados aquí no sitio e sacalos da carretera da carretera principal, que temos a carretera da Lanzada, non? O convenio firmarase ao longo desta semana para que o proxecto entre na etapa de licitación. Ambas administracións xa anunciaron que continuarán colaborando en máis proxectos na vila.